en esta nueva etapa en Radio Líder, con David Expósito, que está por aquí, con Ángela Mosquera, con Nuria Lago, vivir esta Mostra do Encaixe. Y mira, hace un instante, voy a esperar a que me den el ok para empezar. Ah, ya ok, vale. Pues mira, hace tiempo que no coincido con tanta gente que me hace muchísima ilusión que sea en la Mostra do Encaixe de Camariñas. Hablábamos antes que es nuestra Eurovisiva, pero es nuestra artista, es nuestra gallega, y la verdad es que le tengo mucho cariño porque en aquel periplo eurovisivo, pero siempre antes y siempre después, en el momento en el que le he dicho, Lucía Pérez, ¿tiene usted un momentito para mí? Pues siempre me ha dicho que sí. Y hoy también. Lucía Pérez, muy boas. Joven, muy vos, qué alegría, qué encantado de coincidir contigo. Verte. Y yo también, madre mía. Bueno, qué bien, Lucía, de verte también. Na Mostra do Encaixe de Camariñas coincidir, sí. Nunca está de máis. Decía, por certo, agora falamos porque vas a actuar, pero decía a vicepresidenta segunda que estamos nunha mostra en un concello onde as mulleres teñen un protagonismo se cadra maior que noutros lugares. Sí, e que a verdade o Encaixe e Camariñas poden presumir delo, non? Totalmente. Eu como muller síntome tamén super elogiada tamén formar parte deste equipo, ademais que vou estar con unha música, lógicamente sonará Camariñas na miña voz, pero tamén vai haber unha canción dedicadas precisamente a esas mulleres palilleiras que é realmente a esencia de Camariñas, sin duda, así que un gustazo. Agora falamos de como che vai a vida e todo, pero ti biches, esas palilleiras, a arte, porque arte, é oficio e tradición, unha tradición que tamén decía na presentación que se convertiu en vanguarda. Claro. Eso é bonito. Non se ocurre. Bonito, o máis difícil, yo que realmente dices, máis complicado, ¿no? Tan complicado poder perdurar e que ahora sexa como algo tan valioso e tan de moda, porque está de moda Camariñas e o Encaixe. É verdade. Entón, eso é o máis maravilloso, poder manter esa tradición e levala aos días, aos novos tempos, ¿no? Bueno, collichos o paraguas... Collín. Estes días veñen así, pero non pasa nada. A feira está a mostra está para que veña todo o mundo, estamos abrigados. A verdade é que unha decoración bastante importante. É a primeira vez que estás actuando, digo, Non. Mira, é a segunda vez. A primeira foi antes da pandemia, creo. Bueno, non fai moito. Non fai moito, pero bueno, tiña aí a esa espina, estamos de volta aquí, así que fantástico. E que tal? Como llevai a Lucía Pérez, que polo que vexo nas redes e polo que podo seguir, non llevai nada mal? Pois non, eu a verdad que sempre de vez en cando me teño de pellizcar, non? Pois que ao final pasan os anos e sigo estando aí, sigo facendo música, sigo facendo concertos, sigo facendo televisión. Entón, que máis quero, que máis podo pedir á vida? Pois nada, seguir traballando no que tanto me gusta e seguir vivindo experiencias que me enriquecen como persoa e me enriquecen como profesional. Entón, a verdad que estou feliz. Bueno, en compañía a veces do teu irmán, non sei se xa é un habitual ou... Sí, el forma parte no meu equipo, hoxe vai estar acompañándome. Vai estar aquí, mira, pois poderei velo tamén. Sí, estará acompañándome a guitarra, vimos aí como un showcase, como dicen agora, ¿no? Dunha forma moi íntima, e a guitarra e voz estará acompañándome Xavier Vizcaíno, sí. Bueno, no tema de actuacións vemos que moitas, no temas de sacar discos, de temas e demais, como onde está Lucía Pérez? Sí, estamos, ahora o do tema dos discos, como ves, está un pouco... Bueno, xa non se leva moito tampouco, claro, ibacho dicir, agora estamos en singles, ¿no? En novas cancións. Eso mismo. E de feito, mira, en Nadita a próxima semana saco unha canción nova con unha colaboración cun cantor portugués, que é unha canción que se chama Yo te prometo, que estamos agora xa aí en precisamente confirmando ahora cousas en Portugal, que é un país moi atractivo culturalmente, o que lle teño moitas ganas. E logo, mira, digo aquí en primicia porque... Primicia en Radio Líder. Porque fixademos que dentro dun mes prácticamente vai a ser Eurovisión. Eu fai 13 anos que fun a Eurovisión. Que vas contar? Entón vai haber un remix de Que me quiten lo bailao 2.0, ¿no? Aí de Novos Aires. Vale. Entonces vamos a facer aí un remix con Sofía Cristo, aí con... Bueno, vai a ser sorprendente, creo. Vale, pois grazas por esa primicia. É unha canción que xa forma parte
do esplendoroso Cartace. Soles interpretar ese tema en directo? Sí, claro. Sí, eso non pode faltar. No, ese é obligatorio. 13 anos 13, non dicías? 13 anos. Aínda, No, vamos, que a piden, vamos. Sí, sí, ese tema é que como que xa vai conmigo a todos os lados, e lógicamente nun concerto moita da xente está esperando por esa canción. Ao final foi un momento importante na miña carreira e esa non pode faltar, e nunca falta. Bueno, qué gustazo. Vas a actuar Nadita, xa casi. sí, a partir das 6 da tarde hai un desfile, vai haber un par de desfiles coa actuación misturada. Vai ser unha especie de desfile de actuación, como? Sí, facemos o que a entrada con música, logo vai haber o desfile dos máis pequenos, logo vai haber outra música, sí, vai a ser un pouco intercalado, que creo que é unha maneira bonita, non, de fusionar a música coa moda e con todo vai quedar moi bonito, xa veredes. Que chulo. Pois sempre está de moda. Vou mirar tamén porque estamos aí emitindo tamén, claro, estamos emitindo en Facebook Live. Entón, pois aquí teñen a Lucía Pérez de vermello, igual que vicepresidenta, non sei se quedaron aí. É verdad. Pero bueno, coincidente, que gusto coincidir, que gusto poder eu estar nun micro e poder conversar de que Lucía Pérez segue en activo con moitísima trayectoria atrás, pero por todo o que queda adiante. Aparte, moi querida, non só en Galicia, que o eres, en diferentes puntos do noso estado, pero tamén o outro lado do charco. Sí. Onde Lucía Pérez é un emblema. Non sei se ten xa unha rúa, unha praza, todo chegará. Ojalá, verdad, pero sí que é verdad que somos afortunados de ser galegos, ¿no? Eso abre moitas portas. Entonces tuve a sorte, teño a sorte, mira, de feito, bueno, ahora en abril. En abril. Que xa estamos en marzo. Paso o tempo. Voume a Ámsterdam, estuvemos aí fainada en Caracas, vámonos a ir ahora a Canadá despois, é dicir, moitas veces gracias aos galegos. Entonces eso é unha fortuna que tamén me trae esta profesión. Qué bueno. Lucía, ¿cómo esto de o pasar por... ¿Cómo esto? O pasar por Camariñas, pasei cantando. O pasar por Camariñas, cantando. As nenas de Camariñas quedan no río, quedan lavando. Señora, puede aplaudir, señora, puede aplaudir. Oxe, moito máis, nadita aquí. Nadita. Graciñas, Lucía. Unha aperta, gracias. Queremos... Oye, vou facer unha foto contigo, por para favor, todas as redes sociais. Por favor, pois, aí, veña. Manu López, mentre sacamos a foto con Lucía Pérez, todo teu nos estudios centrais, veña.